As mulleres opinan, quizáis fano menos do que deberían nun mundo colapsado polo home, pero que opinan e teñen e xeran opinión é unha realidade que aterrará en Pontevedra o vindeiro 2 e 3 de marzo co congreso As mulleres que opinan son perigosas, unha cita organizada polas xornalistas Susana Pedreira e Diana López. E a nosa idea con respecto ás ponentes que convidamos a máis das que están aquí finalmente, era que fose interxeracional, que tuveramos mulleres que levaran moito tempo exercendo periodismo e exercendo opinión, pero tamén mulleres que están comezando a facelo agora e que comezaron pois o mellor en blogs ou en diarios digitais ou directamente en internet porque non teñen o espazo tal vez para facelo na prensa. Un evento apoiado polo Concello de Pontevedra. Unhas xornadas con este lema de as mulleres que opinan son perigosas e que ven sendo, de alguma maneira, unha resposta contundente ao machismo, non, dos medios de comunicación, especialmente no que se refire ás mulleres que opinan nos medios de comunicación, pero tamén dentro do marco de menos dun 30% de impactos de noticias referidas a muller ou feitas por mulleres en todos os medios de comunicación, sexan radio, prensa ou televisión, non? E apoiado tamén pola Deputación, a súa presidenta puxo sobre a mesa datos escalofriantes sobre a realidade dunha muller no xornalismo. É escandaloso que o 64% das mulleres dos xornalistas sexan mulleres, 64%, verdad? O sea, que un porcentaxe altísimo, pero, sin embargo, un sector dirixido mayoritariamente por homes. E son eles os que ocupan o 89% dos postos de dirección dos medios no noso país. Algo está mal, algo falla. E non son os únicos datos que chaman a atención. Hoxe mesmo, fíxense cantas mulleres asinan unha columna de opinión nos medios locais, galegos ou nacionais. Hoxe fixe un exercicio que a verdade é que fago desde hai moitos anos que, inda que non lea todas as columnas de opinión, é ollar as sinaturas que fan opinión nos diferentes xornais. Que non se enfade ninguén, pero, por exemplo, hoxe no Diario de Pontevedra, de 6 columnas nas páxinas de opinión, soamente unha era dunha muller. En La Voz de Galicia, de 10 columnas, soamente unha muller, que era Dinma López Silva, que vai estar tamén neste congreso. No Faro, de 10 columnas de opinión, soamente unha muller. E despois mirei un xornal estatal, en El País, de 12 columnas de opinión, 5 eran mulleres. Entón, é obvio que hai que crear espazos nos que visibilicemos que sí que hai mulleres facendo opinión, e creo que este é un espazo perfecto para elo. Un espazo, este foro, onde tamén se falará do papel da muller no xornalismo local. Eu, no meu caso, o que vou tratar de facer neste congreso é aportar a miña visión desde o punto de vista dos medios locais, non? Pola miña experiencia e tamén tratando de recoller o testemunho de compañeiras que levan tempo ou que están empezando pois a opinar ou a reflexionar ou simplemente a chegar ao seu punto de vista a través dos medios locais. Ese vai ser inicialmente o meu cometido neste congreso. Xa o saben, os días 2 e 3 de marzo teñen unha cita no Teatro Principal. A entrada será de balde ata completar o aforo. O horario será o seguinte: o venres de 12:30 a 9 da noite e o sábado de 10:30 a 2:30 cunha pausa para xantar e de 4:30 a 9 da noite. As e os interesados en asistir os 2 días poderán inscribirse cubrindo un formulario a través da web da Deputación www.depo.gal ou a través do Concello www.pontevedra.gal.